con Isaac, con Malva, creadora de contidos e tamén co seu podcast do que nos falara despois. Bueno, tiro así unha pregunta xa ao aire, se queredes, para comezar a ir a tiro fixo. Eu quería falar sobre o concepto de podcast, non do que falamos antes, de que pensades, como entendedes vos, xa dende o punto de vista tamén de consumidores. Non é o mesmo consumir, para min polo menos, para vos entendo que tamén, porque o falamos antes. Non é o mesmo consumir un podcast de ficción que consumir un podcast de non ficción. Entón, pois un pouco, tiro a palabra por aquí, Xosé Barato, por exemplo. Bueno, hola, sí? Hola, sí. Eu non teño moi claro o que é un podcast, xa pertenzo xa teño unha idade que non teño moi claro o que é un podcast. Supostamente un podcast é unha publicación digital periódica, decían antes, e a que te suscribes, tal, pero unha das cousas que quería hoxe era sair daqui sabendo cal é a diferencia entre podcast e radio, por exemplo. Que ten moitas, pero gustaríame sair daqui con sabendo eso. Para min, a miña relación cos podcasts ven moito pola radio, e si diferencio entre eso de conversas, podcasts máis dialogados e ficcións. Pero, vendo un pouco na historia, vemos que hai das dúas vertentes, non é algo de agora, é algo que ven desde que se inventou as ondas de radio. Claro, estamos aquí con xente moi nova, non sei quen estará por alá, ao outro lado, pero non sei se existen estes referentes de radio que cando falamos antes do que facía Orson Welles nos anos 40, o que se facía na radio española, de radionovelas, dos porretas, das ficcións sonoras que facían Goma Espuma. Entón, eu vexo que isto é simplemente o que se modernizou, o que apareceu novo é o sistema, pero os contidos seguen sendo prácticamente os mesmos. E despois, na miña relación cos podcasts, eu son creador de podcast desde hai moito tempo sin sabelo. Fago ficcións sonoras que van dirixidas casi todas a un sector, que é o sector infantil, pero son ficcións sonoras. Non nas plataformas habituais, pero quero dicir que existen moitas... É unha linguaxe que creo que estamos moi habituados a ela, e máis, por exemplo, son nos rapaces. Non sei se era por aí por onde querías. Sí, eu estaba tamén pensando niso, non de... Claro, eu non fun nunca moi consumidora de radio, pero bueno, aquí temos un do Pod Galego que tamén podedes falar un pouco do que falábamos antes, non? De que non sei cando deixestes, Isaac, que fixestes o primeiro podcast. Corría o ano... Claro, que antes escoitaba que era un formato incipiente e corría o ano 2005 e 2006 e estábamos o Xio e eu facendo podcast cada un pouco pola súa conta, non? Pero é moi paradóxico o mundo do podcasting porque é un formato, pero tamén é unha canle, hai vías de profesionalización, pero tamén é moi amateur. Entón, hai moitas cosas que se poden debatir, por eso o tema de concepto é importante, non? Eu quería deixar un pouco ao Xio, un pouco xa que preguntabas, que é o arquiveiro dos podcasts galegos, que contara a súa experiencia, ou, bueno, un pouco aquela época inicial dos podcasts que pode ser útil para a xente que a mellor se está facendo agora e que considera que se están inventando moitas cousas, pero que outras se venden atrás, e como tamén decía Barato, non? Que veñen da radio, non? Entón, esa relación entre radio e podcast, o Xio creo que a viviu moi ben en aquel momento, non? Sí, bueno, para aclararlle a Xosé, a diferencia básica entre radio e podcast é que o podcast podes escoitalo cando queiras, as veces que queiras, e a radio soa o que están votando neste momento. É un pouco a analoxía entre a televisión normal e as plataformas... Pero entón as cintas que eu teño no coche grabadas dos programas de Polvo de Estrellas en cinta, eso agora é un podcast. Podría Se ser... subes a Spotify, sí. Claro, podría... A ver, a diferencia está... Eso, en realidad o podcasting é unha tecnoloxía. É meter un arquivo de audio digital nun RSS para que ti te podes suscribir. Non suscribir en plan, me voy a suscribir a Netflix, non, suscribir en plan, teño un software ou un reproductor MP3 que ahora ninguén o usa porque ahora saben todos nos móviles, pero hai 15 anos tiñas os iPods, non iPad, iPods, ou outros reproductores MP3 no que ti conectabas normalmente a través de iTunes ou software semellante,
no que ti enchufabas no ordenador e descargabas os programas, os podcasts, o teu aparatiño. Despois ibas pola rúa escoitando. Agora, como hai móviles, pois mudou moito o conto. E agora a xente escoita moito podcast a través de plataformas como Spotify e así, entón, ese mudou bastante. Pero, basicamente, poder escoitar... Eu tamén fixen podcasting analóxico, digamos. Estamos falando de que cambiou o continente, non o contido. Sí. Mudou o xeito de escoitalo, o sea, o xeito de acceder a él. Pero o contido pode ser o mesmo que se leva facendo desde a historia da humanidade contando historias ou conversando ao redor da lareira. Quer dizer, iso non muda. O contar historias ou historias de ficción ou contar historias de historia ou de calquera tema que se che ocorra, non? Iso non mudou. O que mudou é o xeito de acceder a él e o xeito de escoitalo. Entón, eu, como a ti e como a Janito, que viñemos falando no coche, escoitábamos la saga de los Porreta antes de ir ao colexio, que para a xente nova soara ya chino, pero era unha radionovela. O sea, a ficción sonora que se falaba antes de Biotopía ou iso, ese tipo de cosas levase facendo toda a vida na radio. E se deixou de facer porque supoño que levaría moito traballo ou que fose, e agora está como resurdindo, pero en realidade os contidos son os mesmos que houve toda a vida. Penso eu, vamos. E sobre ese tema da maneira de consumir que falábamos antes, Malva, por exemplo, porque na charla anterior sí que se falaba como da maneira de consumir podcast, non? Que ti podes consumir unha historia de ficción facendo calquera cousa en casa. Xa, dende o meu punto de vista, está probado, eu non son capaz de escoitar El Gran Apagón lavando platos. Non son capaz. Teño que lavar platos ou escoitar El Gran Apagón. Sí que son capaz de escoitar tertulia ou, bueno, de forma semanal, de calquera tipo de contido que, bueno, que aí está, bueno, fala ti, Malva, perdón, de que xeito pensas que esa diferencia, non? Se as ficcións sonoras requiren como dende o punto de vista da espectadora máis atención ou máis compromiso? Bueno, o que eu penso sobre os podcasts é que son a democratización un pouco da radio, non? É como que agora todo é máis accesible, calquera cousa pode facer, calquera persoa pode facer calquera cousa. En particular, este tipo de contido de ficción, eu personalmente sí que non me sinto capaz de escoitala, porque claro, eu quero dedicarlle máis atención, é unha cousa moitísimo máis envolvente que, por exemplo, escoitar, pois hai dúas persoas falando de calquer tema. Eu hai moitos podcast que escoito, que podo facer mentre estou, pois, eu que sei, traballando, mentre estou lavando os platos, mentre estás limpando, mentre estás tal. En cambio, hai podcast que solamente os podo poñer para conducir, que require menos atención de diferentes cousas a vez. Entonces, eu sí que considero que depende do contido, igual hai cousas que son mellores ou peores, dependendo do que tal. E despois, o feito de que a xente escoita podcast para cousas moi diferentes. Hai un fenómeno de señores, polo menos en TikTok, que o que vexo eu, que escoitan podcast solamente para aprender e para tal, e se non poden escoitar un podcast para disfrutar. Eu intento, home, para aprender tamén está guai, pero escoitar un podcast para disfrutar é unha cousa como que xa leva un pouco máis de atención, de cuidado, de tal. Entón, son como dúas experiencias un pouco diferentes. Aprender ou sentir que tes compañía mentre faz as túas cousas, formar parte dunha experiencia un pouco máis artística igual. E o teu podcast podemos escoitalo conducindo? O meu podcast podes escoitar en calquer lado, non creo que enseñamos ninguna cousa así particularmente importante e dicimos moitas chorradas, así que hai que... En calquera momento do día. Sí, explicamos a mesma cousa que se explicou 1000 veces mal. Bien, like. Janito, ti tes experiencia, bueno, facendo podcast con xente e agora levando podcast en luces, e o mellor tamén podes achegar unha perspectiva desde unha parte máis xornalística, unha revista con un sólido background xornalístico que se decida a facer podcast, non? E cal é un pouco a perspectiva que os facedes, a intención? Sí, a ver, eu creo que gustábame, antes de empezar con esta pregunta, chegar un pouco, falar un pouco do que se falou antes. Eu creo que a diferencia que hai agora nos podcasts respecto ao que había antes é que agora hai máis cartos. Hai máis audiencia, hai máis atención, máis interés polos podcasts en xeral, entón están pasando a ser
un produto nacido puramente do que é a comunidade do software libre e da cultura libre e agora está pasando a ser un produto empresarial. Entón, por iso está cambiando moito o concepto de podcast e está chegando ao mainstream porque o mainstream, queramos ou non, está nas grandes corporacións. Entón, volvendo ao tema de Luces, Luces é unha para a xente aquí que moi nova que igual non coñece a revista, é unha revista mensual en papel, que tamén ten unha web, é un proxecto xornalístico de reportaxes e tal e cual, pero dende que montamos a web tiñamos a idea de facer podcast, xa hai como 3 ou 4 anos. O problema é que o responsable deste tema era eu, e eu ando sempre en mil cousas, tardo en arrancar. Entón arrancamos primeiro con un proxecto que nos presentaron e que inicialmente estaba vinculado coa revista para darlles visibilidade tal e cual, cosa saliu ben. E despois, nunha segunda etapa, decidimos ampliar e incluir outros produtos nos que nos participáramos máis. Empezamos co podcast das Womansplainers, que empezou un proxecto no que eu estou vinculado desde o principio. De feito, a idea inicialmente era miña, ainda que despois o produto final non son moi responsable do que sae, ainda que sí que estou no equipo e todo iso, que se acabou integrando dentro do que é a revista, pero que é un produto independente, puramente independente, porque a revista non ten moitos cartos, non é como pode ser a Radio Galega ou Podium, non somos unha gran corporación, non temos moitos cartos para pagarlle a xente que faga os podcasts. Entón, somos, non deixan de ser podcasts independentes nos que nos tentamos darlle visibilidade. Despois, Malva comentou en Twitter que quería facer un podcast sobre True Crime e eu mandei unha mensaxe privada e dixe: Malva, non sei o que queres facer, pero conta comigo. Entón, Malva Duarte Falan de Misterios é outro podcast de Luces tamén, que ela fala con Duarte, ten unhas conversas divertidísimas nas que se falan dun misterio, como ela di, e ademais teñen 1000 tanxentes divertidísimas. Eu tamén estou aí na parte técnica. E despois temos, dende o último que fixemos, moi recente, é un podcast de actualidade, de unha tertulia política, é unha tertulia radiofónica, o sea, dos tres é o que máis tería que haber, o que é máis para emitir unha radio, directamente. É unha tertulia de actualidade semanal, na que falan Xosé Manuel Pereiro, que é un dos directores da revista, Ana Luisa Bouza, que tamén forma parte do equipo da revista, que, Xosé Manuel traballou en televisión moitos anos, Ana Luisa é tertuliana na Radio Galega, e a outra terceira persoa, Antón Losada, que tamén é tertuliano e unha persoa coñecida tamén. E os tres falan cada semana de temáticas de actualidade ou de temas que nos interesen, con convidados e tal, que é interesantísimo, pero non temos os medios para promocionar os podcasts. Entón, perdime un pouco do que me preguntabas, deixei aquí a miña cuña publicitaria, e a pregunta era... Era eso. Vale, entón, que é o que podemos aportarnos, o que queremos aportarnos? Pois nos, Luces en xeral, en concreto os podcasts tamén, tentamos, ainda que non somos unha empresa privada, nos facemos isto por militancia, vale? É unha empresa que se dedica a isto porque queremos que haxa certos contidos en galego, tanto comunicación e que a xente este entra de cousas que noutros medios, polo motivo que sexa, nos está informando como a nos gustaría que se informara, non se fala, por exemplo, en actualidade esta sobrevalorada, non se está falando destes temas coa perspectiva que a nos interesaría que houbera tamén nos medios públicos e privados de Galicia, e nas radios públicas e privadas de Galicia, que se falara disto coa perspectiva que nos... Non porque sexa a nosa, sino porque non é a que hai habitualmente. Queremos que haxa un abano máis amplo. Co programa de Mala Duarte, pois interésanos que haxa produtos de entretemento puro para a xente máis nova, que é un público que non adoitamos chegar moito con Luces. É un programa que chega a audiencias, o sea, os tres podcasts están a audiencia de Mala Duarte, xente máis nova, como podería ser esta de aquí. Convido vos a que escoitedes Mala Duarte Falan de Misterios e lo pasáis moi ben. Despois, as Womansplainers ten unha audiencia de mediana idade, por así decirlo, arranca máis ou menos con a mesma idade que Mala Duarte, chega ata a miña idade, máis ou menos, que non vou dicir aquí calé, pero que son 49 anos. E despois, actualidade esa sobrevalorada, chegan de 40 e pico ata máis arriba. Malva Duarte e as Womansplainers me escoitan máis señoras,
e a actualidade está valorada escoitan máis señores, vale? E como isto que é un panel de señores, pois que anda que tamén hai señoras, pois isto é unha cousa parecida tamén. Entón, nos facemos produtos que queremos que haxa en galego, queremos que haxa de todo, e como non o hai, pois nos tentamos colaborar na medida das nosas posibilidades. Perdón por falar tanto. Como panel de señores. Bueno, moitos señores, aquí maioría de señores e de señoros que antes non había. Nas outras cousas que había máis señores, aquí estamos falando de señores. Pero en fase de rehabilitación. Sí, claro. Xa non falo máis, perdón. Eu estaba pensando de unha das primeiras conversas que tivemos Isa que eu, é ese tema de ata que punto a imaxe é importante dentro do mundo do podcast, porque algo que nace ou que é a súa esencia é algo sonoro, non? Sí que é certo que todo, bueno, é máis en non ficción, por suposto, pero prácticamente, bueno, hai unha gran maioría de podcasts de tertulia, de conversa, que teñen, bueno, non sei se tertulia, non soa despectivo, non é de, vale. Bueno, e claro, que como que regresa a imaxe, non? Ese poder que ten a imaxe, que dende crea, claro, cando nos comentaron que o tema era sobre podcast, claro, dende o audiovisual non deixaba de pensar no segundo plano que queda sempre o son con respecto á imaxe. Entón, bueno, quería, por exemplo, Barato, sabes, que me digas, o sea, que opinas sobre este tema de que a imaxe sempre entra pisando moitísimo máis forte? E se pensas ou se pensades que é necesario que o podcast teña imaxe? Vale. Vouche responder e antes vou meter unha... Lo de los señores, ¿no? Yo tamén. No, eso xa vou non obviar. Audiencia, temos o que temos aquí case todo, supoño que sodes estudantes de comunicación audiovisual, vale, non sei se hai alguén vendo do outro lado, ou mellor habrá 10, 15 persoas, ou que sei, pero a maioría aquí sodes estudantes de... Entón, eu, como tamén son un presidente dun sindicato, é verdad. Vou facer un apunte. Pero di que sindicato. A Asociación de Actores e Actrices de Galicia. Primeiro vou decir que, aparte de señor, son boomer, non? Bien, xa tardaba en aparecer a palabra. Eu creo que non entras, Pero eu son boomer tamén. Para a xente nova, somos boomers, asumámoslo, e de feito, non pasa nada, moi orgulloso. Pero é para aclarar unha cousa, e quero falar... O sea, isto quero falalo con vos. Onte eu escoitei unha cousa, por exemplo, nunha charla, que se lle preguntaba a alguén por que no programa de Gameplays, por que os galegos emigraban tanto, non? E un rapaz novo dixo que era que os galegos que nos gustaba viaxar. Entonces, como de, algo mal estamos, o sea, es como, algo nos fixeron no sistema educativo, ou o discurso dos políticos que levan tempo tal, cando cremos eso. Cando se fala de democratizar, vou polemizar, eu vin aquí a polemizar. Que bien, veña, va, empezamos. Entón, con base coa confianza que nos dá certas cousas, democratizar, falábase de democratizar, no, precarizar. Os medios democratizáronse mogollón. O feito dos podcasts, o sea, pois, cando eu tiña 17, 18 anos que facíamos desde curtas e non tiñamos os medios, eran carísimos, o sea, como íbamos, conseguir unha cámara era unha cousa impensable. Facer un programa de radio era impensable, o sea, non tiñamos esos medios. De feito, tiñamos que acudir a radios tradicionais para facer os nosos podcasts. Estou falando do século XX, non nacerades, vale? Por eso digo boomer. É maravilloso que se democratizara. Eu hoxe teño un estudio na casa que hai 20 anos só podían ter estudios profesionais gastando moito diñeiro. Eso é maravilloso. O que pasa é que democratizaron os medios, pero todo iso tamén o que crea é un exército de creadores de contidos que o que consiste en precarizarse. É dicir, está moi guai crear contidos, pero o que leva é unha precarización absoluta. E ao final, o que che dá, o guai de ir cumplindo anos é que vas vendo a perspectiva, e a perspectiva é que a xente que se vai poder dedicar a isto é xente que teña as súas necesidades cubertas, o cal nos vai empobrecer a todos. Por eso, o de democratizar creo que hai que analizalo. Sí, eu quero responder a eso rapidamente. A día de hoxe, sí que é certo que o acceso igual pode estar máis limitado, pero sí que podes facer un podcast con cousas que moitísima xente ten acceso. Sí que podes facelo, subilo e que a xente o escoite. Isto é unha posibilidade. O que me refiro eu con democratizar é que agora,
colectivos que antes non tiñan ningún tipo de representación na radio, como por exemplo, pois todo o colectivo LGTBI, moitas mulleres falando de temas que son igual menos aceptados polo status quo. Estou pensando sobre todo en podcast que teño escritado eu sobre a experiencia queer, sobre a experiencia trans. Eso non existe na radio. Entonces sí que é democratizar ao final do día, porque sí que estás permitindo, estás dando unha voz a xente que nun principio non ten por que ter unha voz, non ten por que estar representada, pero si está representada e na que sexa desde punto precario, ao final, se teñen o suficiente éxito, se teñen o suficiente visibilidade, sí que poden alcanzar o nivel no que teñen acceso a estes medios máis establecidos, onde sí que hai cartos e sí que hai tal. Entón, evidentemente, un arma de doble filo, pero tamén significa representación máis ampla de todos os colectivos. Antes a radio era un medio de señores. E había algunha muller así de vez en cando, pero agora é un medio no que todo o mundo pode ter acceso nun principio, é moitísimo máis fácil ter acceso. Igual non podes vivir deso, eso sí que é certo, é un problema, e había que mirar por aí tamén, pero ao mesmo tempo democratizar tamén é que todo o mundo poda ter acceso. Eso é moi importante para a radio, é moi importante para todos os medios, na miña opinión, polo menos. Sí, totalmente de acordo. Eso é o que me refería eu con democratizar. Que agora non tes que ser unha persoa, non tes que ser un señor con pasta para ter un podcast no que falas de algo que te importe, que te interese. Agora pode ser, pois, igual, unha rapaza trans con móvil con un tal e podes aí falar, podes facer un vídeo e podes subir ao YouTube, pode ser o que queiras, non? Pero os podcasts permitiron que eso se abrira tamén a colectivos moito máis vulnerables e que tiñeran unha voz que antes non tiñan. Eso vino eu en YouTube, por exemplo. O importante que foi para min e para toda a miña xeración de repente vernos reflectidos en YouTube. Eso é unha cousa que non tiñamos antes en ningún dos outros medios, e por eso YouTube foi no seu día unha revolución tan grande. E que a radio, os podcasts son máis ou menos o mesmo. Menos barreira de entrada, permite, pois, como escoitar moitísimas máis voces, poñerte a un mundo moitísimo máis amplo, e creo que eso é importante. Eso é que prefiro con democratizar, non é solamente o feito de que agora, pois, eso, non se pague nada, é que tens que ter un traballo moitas veces para poder facer este tipo de crear contido. Eu teño que ter un traballo para crear contido, que creo contido de moitos medios diferentes. Pero podo falar do que eu quero. Si quero falar nas miñas en luces, agora que me permiten agora tal, págame o suficiente como para vivir deso? Non, evidentemente que non, non espero eso. Como dixo aquí, non hai cartos, pois non hai cartos e xa está. Eu xa teño o meu traballo, pero podo falar do feito de que na miña experiencia, pois como o tío que fixen hai un par de semanas, ou a experiencia que tes cando a túa sexualidade é un produto para consumo dos homes. Sabe? E iso é unha cousa que eu non poden ler ata que o escribín eu en galego. Eso está genial. Entonces, precario, sí, unha merda, pero ao mesmo tempo máis variedade de voces. Eso é moi importante tamén. Eu entendo que, claro, o tema da precariedade, claro, obviamente que compartes a opinión dela. Claro, vale, totalmente. Obviamente, pero sí que entendo que dis o tema da precarización do traballo por isto de, bueno, que leva pasando moitísimo tempo, pero que pasa tamén en audiovisual. Sabes da escola e... Somos unha picadora de carne a nivel audiovisual. As escolas que temos aquí, temos unha escola en Coruña, dúas en Vigo, unha en Ourense, unha en Santiago. Somos unha picadora de carne. Estamos lanzando a unha cantidade de xente a bueno, la nada. Son carnes que queren facer cousas, eso Sí, está ben. claro. Pero a movida é, ¿no? E que é necesario. É que é necesario, claro, a cousa é... E que tedes que pelexar polo vosso sitio, pero pelexar para vivir dignamente deso. Non, cando falo de precarización é a cousa de que hai alguén que se beneficia desto. Claro. El señor YouTube se beneficia de esto, el señor Audible se beneficia de esto, el señor Podium Podcast se beneficia de esto. Bueno, é unha persoa que xa falando, que non podo non falar de audiovisual, unha persoa de produción que non deixa de meter a peña de meritorios, meritorio, tío, meritorio cobrando. Non é... Bueno, querías falar ti, non sei. Si, eu quería falar respecto a isto, o tema da precarización, ou para a precarización do audiovisual é importante, pero a precarización dos medios de comunicación é todavía peor. Isto que comentamos antes de chegar aquí, falamos do periodismo ciudadano,
o que lle pagamos a Malva por escribir en Luces, que non polo podcast, vale? Pagámoslle pouco, pero que realmente pagámoslle pouco e pagámoslle o que se paga no sector, que é unha miseria. E pola opinión que por escribir investigación e todo isto, comparativamente é todavía menos. Quer dizer, o que se está pagando nos xornalistas que ledes cada día na prensa ou onde sexa, é unha miseria, non é, o sea, é ridículo. Eso velle ben aos medios porque, bueno, porque así teñen a xente máis controlada, pero aparte hai un problema de que os medios de comunicación, todos sabemos que están en crise, levan en crise desde sempre, pero que nos últimos 20 anos, co tema de internet, pois ainda non atoparon, creo que non atoparon ainda o seu modelo, non? E o tema dos podcasts, o problema é, claro, as corporacións sempre van ir a reducir o mínimo que pagan os traballadores, o que pagan polo produto, e a maximizar o beneficio. E o problema que temos aquí é que sí que é certo que podes democratizar e facer o que ti queiras e falar do que ti queiras, o problema é chegar ao público final e facer que te escoite máis xente e que te coñezan. E para iso fan falta cartos. Agora que vamos a entrar no tema das plataformas, se eu estou en Spotify pode me poñer arriba, abaixo, no medio, no centro, onde queira, e se eu non teño formas de promocionarme, estou no alburdo que decía o señor Spotify. Se eu fago un podcast no que poño a parir a Spotify, probablemente non acaben poñendo arriba. Ou si, se teño moitas escoitas, non sei como funciona exactamente o seu algoritmo. Pero o rollo é, primeiro, que o que fai o negocio realmente é Spotify, igual que Twitter. Se eu escribo en Twitter todos os días, estou todos os días creando contido para Twitter. O sea, eu non vexo un duro e eles sí que viven diso. E Spotify exactamente igual. Viven, aparte dos música, agora están teman co nicho do tema do podcast. Entón, sí que ten razón, José, en que, no tema de que precarización total absoluta dos produtores. Pero aparte, aínda que sí que a democratización, é moi complicado chegar que a túa voz a escoite moita xente. Quer dizer, se ti estás en Podium ou estás no Primavera tamén, que teñen marca, non? Ao final chegas a moita xente, en cambio, se ti tes o teu podcast que fas na túa casa, é complicado, ainda que, por exemplo, as hijas de Felipe sí que son totalmente independentes polo agora, esperemos que deixen de ser e que vexan cartos pronto, pero chegaron, hai que ter, aparte de facelo ben, hai que ter fortuna, non? Quer dizer, hai chegar co TikTok e co YouTube. Ainda que TikTok democratizou moitísimo máis que o YouTube todavía o acceso audiovisual da xente do común, porque, por exemplo, cando fixen o meu primeiro podcast, hai anos, fixeron podcast porque daquela non quería que a miña imaxe aparecera online, vale? Porque eu traballo para unha empresa do IBEX 35, é do que vivo, realmente, entón non quería que a miña imaxe aparecera, en cambio a miña voz, pois era máis complicado e tal, e un podcast, era algo que me parecía máis asequible, pero así como TikTok é unha rede de montaxe puro e duro, é moi doado de facer na casa con móvil e tal e cual, YouTube era un primeiro paso e tal, pero ainda así eu creo que o podcast permite facer moito máis, pero chegar a moita xente, ter moito público, sigue sendo complicado. Tes fortuna ou faz ben, como por exemplo Malva, ou senón chegar a moita xente, eu creo que sigue sendo complicado. Perdón, que son un pouco boca chancla e necesito decir unha cousa antes de, porque vou dormir fatal hoxe senón. Hai que ser meritorio, sí, sen cobrar, sí, unha vez, dúas. E xa. No más. Es que necesitaba dicilo, porque obviamente hai que ser meritorio, porque senón, quero dicir, eu agora estou traballando e fixen cousas de meritoria sen cobrar, é maravilloso, é un subidón de sair da escola e ter a oportunidade de estar e tal, pero eso, unha vez, dúas e despois xa é suficiente. E facer cousas sen cobrar é maravilloso, o sea, quero dicir, o traballo colaborativo, claro. Todos traballamos en cousas nas que, pero se ninguén se beneficia. Se alguén se beneficia, habrá que decirle a esa persoa, oye, reparto de beneficios. Claro. Beneficios non só económicos, porque os hai de moitos tipos. Eu non sei se para pechar o mellor este bloque así un pouco. Reivindicativo. Que bloque? Que bloque hablas? Eu penso que a democratización é unha oportunidade, como decía ela, para voces que antes non tenían esa oportunidade. Penso que a precarización non é problema da democratización, senón que a precarización é problema do sistema en sí. Quer dizer, o sistema capitalista o que busca é o máximo beneficio co mínimo de custo, non? Entón,
penso que o problema non é a democratización, é dicir, o problema non é que haxa moita xente facendo moitas cousas, senón que o sistema cada vez é máis agresivo coa xente para aproveitarse dela. Entón, comentado isto, Pero nosotros estamos de acordo, non sei se te vas a sí, no, pero digo, por eso decía por pechar, por iso decía por pechar. Dito isto, eu levo facendo 16 anos podcast como tecnoloxía, digamos, e sempre o fixen porque me apetecía e me gustaba, quero dicir, nunca pretendín gañar cartos con iso, ni nada. Era porque algo que tiña eu dentro... Que non te custara moito a ser posible. Como? Que non te custara moito a ser posible. Claro. Eu empecé facendo cun micro de diadema destes de 10 euros e sonaba decentemente, falando de sonido. Entón, quero dicir, ao final é un pouco o que ti plantexes. Eu que levo moitos anos escoitando, agora non estou moi metido na esfera española, digamos, en castelán do podcasting, pero sempre houbo o rollo de buscar o xeito de gañar cartos con iso, por un lado, e despois había outros que eran os amateurs, que sempre quixeron facer as cousas porque lle apetecía e nunca buscaron gañar cartos con iso, e iso non ten nada que ver coa precarización, quero dicir, é unha escolla persoal. E siga habendo, e agora hubo así como unha pequena batalla entre os que queren monetizar e os que queren seguir seguindo co espírito de hai 16 anos, 17 anos, cando empezou o formato, non? Entón, ao final hai sitio para todos, pero o que decía ele era importante, que se és pequeniño e queres chegar a moita xente é moi complicado. Ao final, como en moitos eidos da cultura, o que controla a distribución é o que ten o poder e o que controla todo. Entón, as grandes compañías, as grandes corporacións son as que teñen máis potencial para que chegue ahora máis xente e os que son pequeniños, pois vailles costar moito. Creo que depende, igualmente. Ver, por dar un pouco de luz... Valle costar moito no sentido de que ten que facer un máis esforzo persoal e precario para poder chegar a máis xente. Pero claro, creo que hai algo bonito neste traballo que é o aleatorio ás veces, non? Que ti nunca sabes, e está guai non saber tamén. Está guai non ter as cousas fijadas ou non... Porque o que dicían antes tamén, creo que a pregunta de Sonia foi cal é a clave do éxito? E é certo que se ti estás pensando no éxito ou no diñeiro ou tal, entendo que é un pensamento que hai que ter, non? E que é necesario, pero de comezo, o sea, toda esta chavalada, co esforzo que leva que xa podo dicir chavalada, porque son boomer tamén, un pouco. No, non sei que soy, da igual, me da igual. Etiquetas bien. Claro, é como... penso que tamén, Malva, que me encantaría tamén saber a túa opinión, xa como creadora de contido tanto de Instagram, que por certo son fan, e de TikTok e tal, de podcast, sabes, ese impulso que nace cando, sabes, ti como chegas, por exemplo, Malva, ao momento no que dis, quero facer isto? O meu foi completamente accidental e precisamente está relacionado co feito de que TikTok é unha plataforma particularmente democratizada no sentido de que calquer cousa, por calquer razón, o algoritmo collea e de repente tes miles de visualizacións, comentarios e tal. Iso é unha plataforma única nese aspecto. É moito máis complicado ter ese nivel de viralización en Twitter, en Instagram, é casi imposible. En YouTube tamén é bastante complicado. É como TikTok é a única tal. E o meu impulso sempre foi, pois, falar da cultura galega, falar en galego, tal e cual, e foi tirando por aí, e despois tive moitísima sorte de que me foron chegando cousas a partir diso, na que poden seguir explorando diferentes medios. De feito, Luces a min pareceme un proxecto impresionante que me están pagando a mí, que non son tampouco unha persona aí moi tal, por escribir, por dar a miña opinión sobre o que eu queira. Iso é increíble. E o impulso nace de... O sea, porque imagino que ese de querer ter contidos en galego é algo que está aí como de base, no que é moi importante, pero despois tamén ti como o que disfrutas, non? Ou creo que hai algo dentro dos contidos digitais que ti sabes moito mellor que creo que nós, así sí que me poden englobar dentro dos No meus. meu caso, sí que se eu tivera que facer estes contidos noutro idioma non os faría.
Vale. O sea, sí que gústame moito escribir en galego, gústame moito facer vídeos en galego, gústame moito facer todo o contido que fago en galego, encántame. Se tivera que facer en castelán, non o faría. Se tivera que facer en inglés, non o faría. Claro. Porque non me interesa ser unha persoa famosa, non me interesa ter moitísimos seguidores, tal, interésame facer contido en galego. E se iso leva seguidores e oportunidades e cousas, está moi ben. Pero o meu obxectivo, eu xa teño un traballo, xa teño unha vida miña, tal, non preciso. Isto é unha cousa que fago un pouco porque me parece super importante que existan cousas en galego e porque me gusta. Pero se tivera que facelo en outro idioma, costaría máis. Gústame a comunidade que hai en Galicia, que a pesar de que é moi precario todo, e non hai cartos para nada, pero é unha comunidade na que se colabora moito, na que eu estou aprendendo moito de moitísima xente, moitísimo máis inteligente que a min. Si que eso é de onde nace o meu impulso. Se eu fixera o contido en calquera outra lingua non o faría. Que a esencia un pouco, non? Claro. Como facer contido. E tamén, supoño que se eu fose, pois, que sei, de Gales, tamén sería o mesmo. Sería, se farían contido en galés por tal, porque é a miña cultura, por tal. Creo que sou unha persoa que se nacer en outro contexto cultural tamén tería moito apego á miña identidade cultural. Pois eso é, nace da miña identidade cultural, unha forma de expresión cultural para min e de conectar can xente pois, do meu contexto. E a min unha cosa que me aprendí moitísimo, é verdade, estou moi contenta, pero non o faría en ninguna outra circunstancia. E sobre ese tema de contidos en galego, xa como para falar de algo da actualidade, bueno, podemos centrarnos no mundo sonoro e da ficción sonora, porque senón igual comezamos a falar de... Isaac, que estás moi calado. Nada, simplemente que cando falábamos ao principio para montar esta charla, claro, desde o audiovisual eu creo que hai un peso moi importante da ficción, e no mundo do podcasting, pois, moito máis amateur, como efectivamente se ten dito, e en xeral o podcasting ten moitas perspectivas e unha delas é que ao final tertulia, talk show, chamalle como queiras, é xente falando, un monólogo ou unha conversa. Isto se o gravamos, se o enchufamos ali arriba é un podcast. Entonces, é unha tecnoloxía, é un formato, ahora metenlle vídeo, que falabas antes tamén, non? Joe Rogan meteulle vídeo, un dos podcasters máis famosos do mundo, e agora parece como que xa moitas desas conversas teñen que ter a posibilidade de ter vídeo, non? Sí, é que, perdón, porque como antes falamos da serie de Midnight Gospel, que está en Netflix, sí que naceu dun podcast, non? Claro, que tamén depende de que punto ti colocas a imaxe, non? Non é mesmo, por suposto. The Midnight Gospel penso que é un bo exemplo de dentro da ficción como se pode traballar. Bueno, ficción, claro, que aí é unha movida, pero... É que eu que iba a decir ao final simplemente foi que cando falábamos desde o mundo do visual vides máis da ficción e desde o mundo do podcast da non ficción, non? Entón, aí hai un solapamento. Eu miraba o directorio de Pod Galego, as súas categorías todas, e buscaba cales eran de ficción. E non sei se aí salen 3. Bueno, agora empeza a haber máis cousas, audiolibros, entre aspas. Claro, porque ti, por exemplo... Por exemplo, agora o Consello de Cultura Galega fixo primeiro a Linda de Galicia e agora están con a camisa, o sea, hai algunhas iniciativas. Despois, vou nos mencionar Cento de Días, que fixeron unha ficción sonora moi curtiña, que en total son 30 minutos, 3 minutos ou así cada capítulo, que o moveron por radios, non sei se radios municipais ou radios libres. Entón, empeza a ver si algún movimento para facer iso tamén, porque non se vai facer, non? Pero sí que custou máis, seguramente porque é máis traballoso que estar dous colegas falando. Entón, iso, pero sí, bueno, agora estánse metendo vídeos, digamos, en podcast ou así, ou están subindo a YouTube, porque ao final a xente é moi visual en xeral, e as plataformas con máis tirón o mellor son YouTube e agora Twitch, entón por iso se fai iso, pero todas esas imaxes sen a voz non é nada. Desde que falamos desta charla teño na cabeza unha idea, que o son é tan importante que mesmo o cine mudo tiña un pianista facendo musiquiña para que acompañara as imaxes, non? Quer dicir, necesitamos escoitar e o sonido e a voz, incluso nas tertulias mesmos, como se fala, as pausas, o ton, ti que és actor, podelo dicir mellor que ninguén, non? O sea,
A voz é unha ferramenta poderosísima para meterte nun ambiente. Ia por aí a miña Incluso pregunta. non só os efectos sonoros, non? O sea, non só os traballo ruidiños, senón tamén interpretativo. como falas. Os que non temos unha voz guai como Isaac ou aquí ou ti, temos que Pero non é necesario que buscar... todo o mundo fale como Luis del Olmo, Claro. Pero quer dicir que os que non temos esa voz que por si mesma xa ten unha forza e un poderío, temos que buscar o xeito de entonar, como comunicas. Vou intentar entroncar o que di Lucía con un par de cousas. E é o da democratización non, vou non troncar, vou non troncar. Na miña cabeza está así un pouco liado, pero bueno, é maravilloso porque o que todas as historias, e vou responder ao que dis, todas as historias teñen que partir dunha necesidade de contar e unha necesidade de comunicar algo. E entón, que esa necesidade, que por o de que vas, cal é a clave do éxito, que decían antes na charla, vina escoitando no coche en YouTube mentras conducía, é facer algo que a ti che guste. E iso parte dunha necesidade, iso non cambiou nunca na historia, é a necesidade comunicativa. Que se democraticen os medios é maravilloso porque entón podes cumplir eso. Que pasa? Pois que de aí, como pasou sempre, os altavoces están moi ben, pero ao mellor non todas as voces teñen que ter altavoz. E iso vai ser, aí tamén é democracia. Non, refírome, Malva, refírome a que non todo o contido que hai, non todas as conversas... Non era unha resposta a eso, é que me estou comunicando con Nevarros aquí todo o tempo, estamos como... Que como non é podcast... A ver, eu sí que considero que xente que non necesita un micrófono, pero sí, continúo. Digo que non todas as opinións, a min, digo, como eu, como ointe, non todas as opinións me interesan, e supoño que a ti, non todas as opinións nos interesan. Hai algunhas que sí, outras que non. Entón, es como, a mí pásame en Twitter, ruido. Bueno, que Twitter... Entón, é estupendo que se democratice e que esas necesidades comunicativas se cumplan. Ao final, dá igual, e aí vou coa tua pregunta, a forma de contar historias en audiovisual, eu non sei, eu dedico ao teatro, audiovisual, moito ás narracións orais, sexa por voz en off, ficcións sonoras, todo. É exactamente o mesmo. Ti contas unha historia, e nunhas tes unhas ferramentas, noutras tes outras. A carencia da parte visual tela que suplir con outra cousa, pero ganas tamén. Porque no audio o que estáse tocándolle máis a imaginación á xente. E iso falo coa voz, falo con recursos, falo con tal... E aprendes, o sea, o guai de que se democratizara é que unha das formas, isto é un oficio, por eso tamén tendo a falar de precarización e tal, que todos aprendemos e vemos Jaime Altozano, el youtuber, Jaime Altozano ves os primeiros vídeos como estaba ali, todo quieto e non se atrevía, e como foi aprendendo linguaxe, incluso linguaxe audiovisual, el que viña da música, e aprendes. En TikTok supoño que che pasará dos primeiros vídeos, agora como aprendes linguaxe audiovisual de forma normal. Nos podcasts eu vexo a xente que empezou e leva 40, 50 podcasts e como avanzou neso e aprendeu esa linguaxe. Vos estades estudiando esa linguaxe con as ferramentas e tedes a posibilidade de coñecer eses mecanismos e todas as ferramentas máis que alguén que ao mellor vai de maneira intuitiva. Pero non cambia moito. Ao final é contar algo, sexa por medio de conversas, sexa por ficción sonora, apoiándote nas ferramentas que tes. E neste caso dos podcasts, as ferramentas que tes é todo sonido, son, pero iso é maravilloso, porque é un dos medios que máis te leva a imaginar. Sí. Que entronca tamén con como consumimos isto que decíamos antes. Se son conversas, permítenche ao mellor facer outra actividade, se é algo que de repente che ataca a que te está facendo imaginar, ti, ningún de nós é capaz de estar imaginando e levando toda a súa atención e o seu corpo a imaginar cousas mentras está facendo outras, sino que está toda a súa atención aí. Entón é maravilloso os recursos que temos, como se democratizaron, como... Iso que acabas de comentar agora, comentaba o Carme Pacheco noutra charla anterior, que o podcast é o máis parecido a ler, no sentido de que ti recreas o que che falta. Nos audiolibros eu aprendín, despois de moitos audiolibros, e levamos moitísimos anos facendo audiolibros, é como, cando eu leo, eu poño voces, por exemplo, na miña cabeza, non as verbalizo. E isto empecé a preguntarlle a moita xente. Vos cando ledes, hai xente que sí, hai xente que non.
E mola moito. Entón, cando ti fas un audiolibro, por exemplo, hai xente que fai audiolibros e finge moito las voces e entonces empeza... E é como, no, ti tens que deixarlle o marxe á xente para que imagine na súa cabeza. Entón, traballas con eses niveis e con todo eso. A imaginación é potentísima. E... Eu aí quería recoller un pouco unha das ideas que eu sí que veño vendo un pouco como algo que empeza a importar e que salió aquí moitas veces, non? Que ao final que é a hibridación, non? Que, por exemplo, o Xío e máis eu, que viñamos dunha visión do podcast moi estructurada, unha tecnoloxía que cumple estes parámetros, que ten que ser un audio, que tal, e ao largo de moito tempo que vese unha hibridación total. Que lle metemos vídeo, por exemplo, falaba desde audiolibros tamén. Que distingue un podcast dun audiolibro? Que se o troceamos e o vamos publicando cada semana xa é un podcast e xa deixa de ser un audiolibro. Os de Amazon ahora fan Audible e meten un pouco todo xunto porque ao final todo é audio, non? Como decía antes Barato. Logo, cando enganchamos as redes sociais, están fora, non? Antes comentaban, por exemplo, pois facemos moitas referencias a imaxes. Que facemos? Poñémolas en redes. Entón, claro, a xente mellor chega polas imaxes e acaba indo con Entón, eu creo que sí que hai un proceso de hibridación no que xunta un pouco todo. E tamén xunta os amateurs e os profesionais. Non? Tamén os xunta cos seus problemas implícitos de todo iso, non? Entón, bueno, eu sí que creo que hai que fuxir un pouco de visións como moi... que non hai unha soa maneira, non? De facer as cousas. Claro, e de feito creo que a parte un pouco de ficción sonora sí que está despegando e sí que antes se vía menos, pero ahora coa popularidade dos podcasts eu creo que vai chegar máis e que se vai hibridizar máis. Bartual, por exemplo, é un mestre nesa parte, non? Entón, tamén sí que penso que a nivel de podcast galegos, que sí que tamén podíamos facer alguna referencia, é un camiño a andar, non? Que antes o Xío mencionaba a varios, e tamén as plataformas que se mencionaron tamén é algo que poden mirar para promocionar e para promover e para profesionalizar tamén, non? Entón, bueno, hai moito que facer. Eu creo que no fondo estamos comezando, aínda que algúns levamos moito, pois... E o que decía un pouco Barato, isto é comunicar, ao final, con unha serie de condicionantes, non? Entón, bueno, non sei se queredes engadir algo máis ou desde que tedes algunha... Eu agora estaba pensando que, claro, eu levo uns anos que aquí vindo Carballo porque, bueno, considero que é do mellor festival de Galicia, Sonia? Sí. É correcto, é verdad, non? Non me estou equivocando, bien. Mólame moito porque isto de crear contidos, eu levo moitísimos anos consumindo youtubers e así. Mólame moito que haxa peña en galego facendo contidos digitais. E xa contidos en canto a, pois, dende TikTok ou que fagan YouTube, bueno, o que sexa. E cada ano que veño hai máis e máis e máis. E é moi bonito, porque realmente hai uns anos eu non coñecía a ninguén. Bueno, eso é un modo fan, hashtag. Dios, basta ya, me voy a callar. Bueno, preguntas e cuestiones, ou non sei se queredes compartirvos algo máis. Ahora que falas iso, eu que con Isaac empezamos hai moitos anos facendo podcast en galego, eu estou moi contento e feliz de que a xente nova agora de aí 2 anos para cá estea facendo todo o que está a facer, porque cando estábamos el máis eu éramos 4 gatos. Literal. Mola porque é como unha comunidade, non? Ao final. E duraban os proxectos, o mellor, 3 meses ou así. Houve moi poucos proxectos que duraron no tempo. Viña un novo e desaparecía outro. Entón, ao final, o podcast máis longo en galego que hubo foi o de Comos Baby, que fixera eu, que durou 8 anos, con máis ou menos regularidade, pero 8 anos. E agora, bueno, que retomei as áreas sonoras, pero estuvo 11 anos parado. Pero hubo un momento en que era como, estou só. Non hai ninguén máis. De feito, o Podgalego desapareceu 2 ou 3 anos da rede, porque... Levábamos esperando un dos podcasts toda a vida. Claro, chegamos cansados. É que levábase falando de este año é el boom del podcast, desde hai 10 anos. Por fin, gracias a la pandemia, parece que sí, que agora sí. E moitos dos que hai agora desaparecerán, porque é obvio. Cal era o número, máis ou menos, de podcast que se crearon no último ano, máis ou menos? Pois máis de 100. Máis de 100 podcast en galego no último ano. O ano pasado? Nos últimos 2 anos, 100 e pico, sí.
Guau. Claro, antes éramos 4, pero 4 contados. E agora 100. Aparte, éramos 4 podcasts e éramos 2 ou 3 facendo. Quero dicir, eran casi máis os podcasts que había que a xente que os facía. Entón, bueno, agora non, agora como hai podcast de grupo, agora hai máis xente facendo que iso, só quería dicir iso, que eu personalmente alegrome moito. A ver se me jubilo ya. Eu sí que teño que decir que desde a miña perspectiva son, creo que unha das persoas máis novas así de aquí e tal. Daqui? Sí. De aquí probablemente, bueno, non sei, Sí. ti máis seremos máis ou menos. Creo que sí. Sí. Cumplo 28 en xuño. Eu teño 25 anos. Moi ben. Pois, Bah. que para min, sabes, como unha persoa nova que a verdad que tive moita sorte de poder consumir contido en YouTube, pois o aquele e de Ola Xumario, eso foi como para min unha primeira introducción, non? E despois xa tamén cando cheguei eu aos podcasts e dime conta de que podían existir podcasts en galego e tal, xa se me ofreceu a oportunidade de ter un, e eso, home, que para min é como un honor moi grande poder compartir aquí o escenario con xente que durante tanto tempo, como pasou tanto traballo, sen moito froito, para que a día de hoxe eu poda consumir pois, os podcasts de moitísima xente, como, por exemplo, Conversas Perversas, aquí de NEC, que é un das miñas mellores amigas así das redes e tal, e despois de moitísimas outras persoas que podo, para min é unha cousa como moi, que agradezo moito, sabes, que é unha oportunidade que teño agora de poder falar co meu amigo sobre misterios, dicir moitas tonterías e tal. Isto está baseado en moitos anos de traballo, moita xente que lle dedicou moitas horas, que non veu froitos e así seguiu e tal. E, pois que Sí, que é guai, certo. que a día de hoxe estemos aquí falando tal, estea eu, que fixen nada, podendo falar deste tema, así que, pois que quería dicir, pois un aplauso por esta xente que fixo tanto traballo. Muchas gracias, Barato. No, pero sí que, o sea, sí que é certo que non esta idea de non está nada inventado, bueno, hai moitas cousas que facer todavía, pero bueno, Está todo por inventar. está todo por inventar, hombre. E isto de agradecer, bueno, comparto totalmente o que acabei de dicir Malva. Así que non me repito porque eso boca chancla time. Bueno, ruegos, respuestas, preguntas, te queres falar algo? Ya estoy liando ya. Queredes comentar algo? Cri, cri. De onde sodes? De Dais. É o primeiro ano que estades aquí? Como vedes, hoxe por a primeira mesa que tivemos foi un pouco de profesionalización do podcast. Estaba Podium Podcast, Radio Primavera Sound e Radio Galega Podcast. O sea, como vedes o salto á profesionalización, o que estabades falando, decir, en Galicia? A min venme a cabeza o tema das produtoras de cine. Creo que se non hai maneira de que a Radio Galega faga máis do que está facendo. Penso que igual pode chegar a ver como productores de creacións sonoras. Por pensar en trazar un camiño, non sei. Eu creo que é moi difícil vender contidos a día de hoxe. Hai. Eu creo que é difícil. Eu cando falo de democratización e de precarización, un dos perigos que vexo é que só se poidan profesionalizar unha clase social. Aquela que non necesite o traballo para que sexa remunerado para facelo. E iso, a nós, outra vez como receptores, é un empobrecemento. Entón, eu creo que sí hai maneiras e temos, o sea, decir, pero é unha cuestión política. Política. Lo que se entende por política. O sea, pois aquí somos unha cidade espallada de 2.700.000 habitantes e hai 2.700.000 ointes, espectadores, e hai maneiras de que a xente se poida profesionalizar, de que non sexa un traballo precario, de que non sexan os creadores de contidos, non sexan algo voluntarioso, que é maravilloso que todo o mundo teña a posibilidade,
de crear os seus contidos, pero que en moitos casos, co esforzo que lles leva, unha cousa que che leve 5 minutos, un día ou tal, pero cando lle dedicas 10 ou 12 horas ao día, ao mellor é cando te plantexas decir, todo este esforzo que eu fago aquí, pois quero que sexa o que me dé a miña comida e o meu sustento. Algo tan sinxelo como a eso. A profesionalización é moi complicada, pero creo que, cando menos, temos que tela aí, pensar en que se lle dedicas tanto tempo, tela que ter aí, porque senón convírtese no outro que é o de acabar crendo que emigramos porque nos gusta viaxar. Ou isto da autoexplotación do mundo da cultura. Como é maravilloso dedicarse a algo que che gusta, sexas repoñedor, sexas xardiñeiro, sexas tal, pero no mundo da cultura hai un nivel de explotación, de autoexplotación e de explotación moi grande. Entón, creo que debemos de poñer esos semáforos e esas alertas de decir ata donde. E dicir, no. Entón, a profesionalización vai moito por aí. Primeiro, a concienciación. E despois, como la vida. Eu vivo de moito dos audios. Pero, bueno, cada un supoño que é supervivencia e buscará como sobrevivir. Eu creo que hai un elefante na habitación que todos sabemos que hai contidos infinitos, que non temos vidas para consumir contidos que nos gustarían. E cando creamos, en realidad, estamos competindo con esos outros contidos. Entón, moitas veces, eu creo que pasamos dun paradigma de fai anos que xa temos uns cantos, no que era difícil chegar a contidos de interese, e agora é casi un pouco ao revés. Os contidos de interese vannos perseguindo para reclamarnos un anaco do noso tempo. E entón, nese contexto é no que se crea. Por iso tamén, ao haber tanta abundancia, deprecia un pouco o que se fai, non? O cual, claro, crea situacións moi complicadas para os profesionais. Entón, de cara a profesionalizar e facer unha plataforma é verdadeiramente complicado, pero mesmo as grandes. Vos pensade que cando nos escutábamos que en Estados Unidos os podcasts se profesionalizaban e había xente que cobraba por facer un podcast, en España era algo completamente impensable e a xente adicada a iso non era capaz. Entón, son procesos que moitas veces levan tempo, tamén de que os escoitantes ointes cheguen, tamén un tema de escalas, non? É dicir, temos un país relativamente pequeno, entón, a mellor unha produción que che costa o mesmo, se tuveras máis público, pois sería máis rentable. Entón, hai moitas dificultades, e mesmo eu creo que se apuntaban esta mañá cousas interesantes, como, por exemplo, os eventos, ou relacionarse coas marcas non de forma publicitaria, sino casi como un apoio, casi un mecenado, me atrevería a dicir. Cos podcast pasa... eu vou ler co rollo, perdón por falar tanto. O de inventamos a radio, e agora os podcasts están inventando o teatro, porque moitos dos podcasts que eu seguía, ou moitos incluso dos youtubers, onde están ganando diñeiro é en facer eventos de teatro. Que a xente do teatro tamén estamos dicindo, pero isto que é? Ao final, pero é teatro malo. É teatro malo. Que malo entendido con todo respeto e con todo tal, pero é como... os que somos así máis... É que, no fondo final, sempre estamos falando da revolución digital impactando distintos sectores, non? E, por exemplo, a da música pasoulle tal cual iso, non? É dicir, por Spotify canto cobran os pobriños das músicas? Pois o mesmo que van cobrar os dos podcasts, honestamente. Claro. Entonces, onde está un pouco a parte de ganancia? Pois en outros lugares. E de aí os eventos ao vivo, que é como unha cousa que encima ahora ven a pandemia e traca. Ai, pero eu pagaría por ver de forma semanal. Sí, claro, e pagas, pagas. E por ver O isos sea, tres ignorantes son 20 pavazos. Claro. Un dos temas en Oiches, que para que non o saiba é o podcast oficial de Podgalego, un dos temas que tratamos recentemente era o da monetización, digamos, como buscar. Chegouse un pouco a conclusión de que o podcast, máis que ser o produto a vender, digamos, co que comercializar, sexa un medio para conseguir cartos indirectamente. Red flag, non che dar visibilidade. Red flag. No, no sentido de que o mellor non consigues ter ingresos por facer ese podcast, pero lévache a, por exemplo, facer un podcast en directo nun teatro, cobrar por iso indirecta, o sea, non cobras exactamente por facer o podcast, senón por facer un espectáculo de podcast, ou porque te chamen para un evento ou algo así e che paguen por iso. Ou por patrocinar Cabreiroa. Ou, sabes, quero dicir, gañar cartos indirectamente, como que o podcast pode ser unha carta de presentación para conseguir
patrocinios ou ingresos de outro xeito, no? como opción, que é quizás a máis viable hoxe en día, que non vivir só diso, porque incluso a xente que vive só diso non ten tantos ingresos, salvo o mellor iso, un entre 500.000. Quer dizer, a xente que mellor vive de facer só o podcast igual é 1.000 eurista e non lle dá para moito máis. Quer dizer, dache o mellor para vivir, pero non para grandes tos. Entón, como que era un tema recurrente, ¿no? Que o podcast pode ser o medio para conseguir outras cosas. Non no sentido que decías ti de visibilidade, sino que derivado diso podías conseguir. Eu, cando facía Commons Baby, chamáronme para dar charlas e tal, algunhas poucas, pagaronme algo, pouco, pero algo, incluso din no Lab, din un obradoiro de podcasting, polo que me pagaron. Quero dicir, hai como outras opcións laterais que non sexa cobrar por facer o produto do podcast en sí. Entón, bueno, eu teño unha opinión sobre todo isto e é que opino algo, non sei se é o mesmo ou diferente, sí que é diñeiro. Hai moito diñeiro, pero é un problema político, que a política é, en gran medida, a distribución dos recursos. É dicir, ti tomas decisións políticas, hai que poñer unha pista que vaya a unha casa que vai ali arriba, canta xente hai ali naquela casa? Viven 5 persoas. Vou gastar 20.000 euros en facer unha pista que chega ata aquela casa e asfaltala? Pois porque igual custa 20.000 euros. Pois igual eu teño que gastar 20.000 euros en patrocinar 5 podcasts que escoitan cada un 300 persoas, ou 1.000, ou 2.000, ou 2.000, ou as que sexan. Por qué? Porque eu estou investindo no país. É unha forma de crear tecido productivo e de crear profesionais. É unha decisión política. Eu estaba pensando agora en claro, é un eso, tema sí. que non todos temos a mesma responsabilidade. Entón, eu creo que temos medios públicos, temos a Corporación de Radio e Televisión de Galicia, que eu creo que responsabilidade da Corporación de Radio e Televisión de Galicia e da Radio Galega na súa parte, quer dizer, a mí non me gusta, como espectador, non me gusta como se... Eu non formo parte do audiovisual, por iso non estou aquí implicado, non son parte implicada, máis que como espectador. A min non me gusta como se artellou o tecido productivo do audiovisual en Galicia. Non me gusta non me gusta como funciona. E non me gustan os produtos que se fan, ademais. Cando empezou a Televisión de Galicia, eu lembro que había... Se abrimos este melón, Sí, claro. Poñed a comida para sete. Moi breve. No principio da Televisión de Galicia había moi poucos medios comparado co que houve despois, o que sí que había moita creatividade e algo máis de liberdade ou moita liberdade. E había moitas cousas interesantes. Agora hai moitos máis medios, está moito máis profesionalizado e a min non me gusta nada o que se fai. E vexo que todo é seguir produtos xa ensayados ou tal, non se buscan cousas novas. É unha cousa que vexo dende fora, que igual estou equivocado. E eu creo que vai pasar agora mesmo cos podcasts. É dicir, en vez de utilizar a canteira que hai de podcast para este gústame, este podía facelo mellor, vou dar unha oportunidade, vou probar con este, vou probar con aquel, e darlle oportunidade a xente e pagarlle para que faga o podcast na casa ou ver o medio. É dicir, when there's a will, there's a way. Non? É dicir, se queres, podes. Porque hai cartos, sí que hai cartos. O sea, o problema é onde están os cartos e onde están distribuídos. Son decisións que se toman políticamente, pero non só por políticos. É dicir, os cartos distribúense en función de que interesa o que os ten. Vale, pois última frase sobre que podemos facer nós. Ata o ano pasado non existían axudas de webserie en Agadic e gracias a estarnos aquí, gracias ao Carballo en realidade, a peña dixo, que está pasando aquí? Pum, vamos a poñer un pouco de diñeiro. Entón, creo que hai cousas, estamos facendo cousas, entón, seguir facendo cousas. Ese resumen. Moitas gracias, chicos, por estar. Moitas gracias a vos e gracias ao Carballo Interplay, un ano máis. Vémonos por aquí agora. Gracias.